E seguimos a falar de obras que se van a executar nos concellos da nosa provincia co financiamento da Deputación, como a construción dunha piscina climatizada en Sarria. A actuación enmárcase no Plan Extraordinario de Obra Pública dotado con 60 millóns de euros, no que tamén se inclúe o arranxo dunha estrada provincial que pasa polo casco urbano de Rábade. Son os terreos a carón do Parque das Sinsuas, onde se construirá a piscina climatizada de Sarria, unha instalación que dará servizo a máis de 30.000 habitantes de toda a comarca e que os sarrianos esperan con ansia. Xa daba igual que fose nas Sinsuas, como no Chanto, como se en Villar de Sarria, pero que haxa unha piscina xa. Vai a ser bo para a xente maior, para os nenos e para a xente os que non somos xa nin moi aló nin tan nenos, pois tamén nos ven super ben, eu penso que ven para todos. Lo que hay aquí para los niños, que es cero, evidentemente, por supuesto, que hace muchísima falta, muchísima. É que para gozar dos servizos veciños teñense que desplazar ata Lugo ou Monforte. Por termas de reuma, todo eso sempre ten que marchar todo o mundo a Lugo, a Monforte. Tras a recente negativa da Xunta, o Concello recibirá do Plan Extraordinario en Obra Pública da Deputación o financiamento que necesita para a creación da infraestructura deportiva. Con esa negativa de la Xunta de Galicia, que tiene la responsabilidad de hacer infraestructuras importantes como es la piscina climatizada, he llamado a la Diputación y el presidente de la Diputación ha sido sensible a la llamada de Sarria. Todas as administracións estamos pasando un momento difícil, todos temos que facer esforzos, e todos poñemos en práctica plans de austeridade e plans de responsabilidade. Pero hai algúns que abdican das súas responsabilidades, hai algúns que as súas competencias é como se non fora con eles, non? Por tanto, moita xente vai a empezar a preguntar para que queremos a Xunta e un presidente da Xunta. Así acordaron esta semana na visita que realizou o presidente a Sarria para supervisar as obras de mellora que tamén está a realizar o organismo provincial co plan dos 60 millóns na Rúa Vigo de Sarria, a porta de entrada ao Camiño de Santiago. Os traballos finalizarán no mes de agosto. En Rábade, dentro do Plan Extraordinario de Obra Pública, a Deputación de Lugo investirá 300.000 euros na Rúa Músico Crisanto, unha vía provincial que atravesa o pobo a carón do campo da feira. Vaise dar unha reforma na mesma línea de construción que se está levando ao resto das edificacións de rúas do centro do Concello, con carácter semipionil, coa finalidade por darlle un sentido de tráfico que seña compatible ca zona residencial que é a primordial desta rúa. O proxecto inclúe a pavimentación da rúa en granito, a mellora do lumeado público e novos aparcadoiros. Está ben isto, pero vese moito tráfico moi apelotonado. Mellor sería unha carretera como pola outra parte, non cabe duda. Si todo lo que sea de mejorar, siempre hai que decir que sí. Canto menos coches, mellor. O presidente da Deputación, José Ramón Gómez Besteiro, desprazouse este mércores, día de feira a Rábade, onde xunto ao alcalde visitou a zona na que se van a cometer as obras. Tras a reforma, a institución provincial cederá a estrada ao Concello. O Centro de Cestaría do Río Rato acolle hasta este domingo os terceiros encontros internacionais de cestaría que coinciden coa celebración este ano do 15º aniversario do Centro de Artesanía e Deseño de Lugo. Durante estes días, artesáns de Galicia, Andalucía e Finlandia amosarán as diferentes técnicas e estilos na elaboración de cestos dos seus lugares de orixe, unha arte na que se mestura tradición e vanguarda. 4 carpas ocuparán ata o domingo a contorna do taller de cestería do Río Rato para amosar a mellor cestaría internacional. Un percorrido de culturas do norte de Europa ao sur da península, pasando pola nosa comunidade. Estou a facer un pote que representa o pote gallego que se utilizaba fai moitos anos para cantarlle agua para os animales, para facer a comida para as persoas e todo eso. Pues estoy haciendo un canasto, el culo de un canasto. Lo que nosotros solemos decir en otra parte dice cesto. Esto es un canasto. This is very traditional in Finland. Dende as pezas máis tradicionais ás máis vanguardistas, como estas finlandesas feitas con cables de cores. A maior diferencia quizás sean os propios materiales que se utilizan, non? Aí é onde maior... claro, con estes materiales tradicionales dos cesteiros galegos, pois sería moi difícil facer as pezas que les fan con cortezas abedúi ou con outro tipo de vegetal, que igual aquí pois carecemos del, non?
E gran variedade tamén no espazo galego con sombreiros de noia, cestos con forma cóncava ou as nasas de pesca que elabora este artesán e que non se utilizan dende hai 50 anos. Un encontro que lles dá a oportunidade de intercambiar culturas e de achegar ao visitante o arte cas mans. Que mellor que estar reunidos diferentes técnicas, diferentes países incluso, pois te incrementas, aprendes a facer outras cousas, miras outros traballos que creías que era impensable que se fixeran e realmente existen, non? Pois é maravilloso que existan ese tipo de encontros, por supuesto. Que esto lo que queremos es que estos puestos se estaban perdiendo y ahora como hay mucho tiempo, por desgracia, hay muchos millas de paro, pues que la gente vaya aprendiendo y vayamos buscándole la vida, que esto entre todos lo vamos a conseguir. Xa é o terceiro encontro internacional que organiza o Centro de Artesanía e Deseño de Lugo. Trátase dun novo acontecemento que organiza o Centro de Artesanía e Deseño en esta ocasión para conmemorar, está marcado dentro dos actos que se conmemoran o 15º aniversario da posta en marcha do propio Centro de Artesanía e Deseño. Ademais destas demostracións que terán lugar durante estes días, os artesáns tamén impartirán obradoiros e conferencias da man de grandes profesionais do sector. Representantes de Raiolas e Auxilia recibiron os 8.500 euros da recaptación da primeira gala Muralla Moda 2010. Os dous colectivos resultaron premiados logo dun sorteo no que participaron todas as asociacións sociais en ánimo de lucro rexistradas na cidade. A gala organizada pola Deputación e o Concello de Lugo enmárcase dentro do programa Lugo 10, que conmemora o 10º aniversario da Declaración da Muralla como Ben Patrimonio da Humanidade. As aulas da terceira idade de Lugo a Tegal celebraron esta fin de semana a gala do fin de curso no Centro Sociocultural de Finla. O encontro incluía a posta en estea da obra Os Viaxeiros, unha peza teatral escrita por un dos membros desta asociación e cunha demostración de gimnasia e tai chi. Este colectivo, integrado por unhas 150 persoas, organizou diversas actividades nos últimos meses como baile, informática ou pintura. O queixo con denominación Arzúa Ulloa será o protagonista da feira que acolle antes de Ulla este domingo. A cita gastronómica, que é rotatoria cos concellos de Monterroso e Palas de Rei, tamén inclúe desfile de cabalos, actuacións das cantareiras de Arrebullo, degustacións e concertos. A Fundación TIC e o Instituto San Xillao de Lugo organizaron esta semana as primeiras xornadas sobre o audiovisual e a gastronomía baixo o título Focos e fogóns e comer de cine. O encontro no que participaron alumnos dos dous centros educativos contou coa presenza de prestixiosos profesionais do sector, como os directores Jorge Coira ou Vicente Asensi. Ademais, elaboráronse menús baseados en clásicos do celuloide europeo como Amélie ou Frenesí. A emisora Radio Lugo celebrou o 75 aniversario da súa fundación cunha gala no Círculo das Artes na que se fixo un repaso pola súa historia. No acto entregáronse os premios lucenses que fixeron época o ministro de Fomento José Blanco, a Muralla de Lugo, o expresidente da Xunta Manuel Fraga, que foi recollido por José Manuel Barreiro, a presidenta de Arnais, Conchita Teijeiro, a xornalista e membro da Real Academia Galega Margarita Ledo, o periodista Fernando Ónega e o medallista olímpico Ramos Misioné.